Pois o primeiro que teño que dicir é que, ante todo, o único que son é poeta, o único que sei ser. Hai outras cousas que fago, pero que son eso, cousas que fago. No que me sinto, claramente é poeta. E lembro perfectamente como empecé, en que ano. Era o ano, como empecé, quero dicir, cando escribín os primeiros poemas. Era o ano 1976. Eu era moi novo, tiña 14 anos, e sei perfectamente que me influíron 3 libros que recordo ben. Un era Memorias dun neno labrego, de Neira Vilas, outro era Os dous de sempre, de Castelao, e No cadeixo, de Paco Martín. Curiosamente, son 3 libros de narrativa, non son poemas. Pero supoño que, cando dicía eu ao principio que eu son poeta, pois ten que ver con eso, que a pesar de que a literatura galega me entrou pola narrativa, eu empecé a escribir poemas. Me influenciou tamén naquela época, con esa corta idade, tamén obra de Rosalía Castro, pero teño que dicir que, curiosamente, eu cheguei á obra de Rosalía Castro non léndoa, senón escoitando, e escoitando a través da música de Amancio Prada. Aquel disco que ten Amancio Prada, que se editou no ano 75, e que eu no 76 empecé a escoitar, pois influenciou en min. E a partir de aí empecé a escribir poesía. Narrativa tardei moito en escribir. De feito, hasta probablemente finais do século pasado, hasta 99, non me atrevín ca narrativa. Empecé naquela época e me consolidei, eu creo que grazas aos amigos que fun atopando no camiño. Eu creo que unha das cousas boas que a min me dou escribir, que a min me dá a literatura e a poesía, é atoparme con amigos. Moi cedo, por aquelas épocas, a finais dos 70, pois me encontrei con Lino Braxe, que era un home da miña idade, por lo tanto compartía moitas cousas con el, e logo nos atopamos os dous con alguén que foi fundamental para min, e creo que tamén para el, que foi Xavier Seoane. E Xavier Seoane exerceu naquela época, a finais dos 70, primeiros anos da década dos 80, pois exerceu algo así como dun pai literario, non? Por lo tanto, eu creo que lle debo bastante a súa influencia. Logo, pasado o tempo, eu me trasladei a vivir a Compostela e ali se consolidou claramente a miña vocación literaria, porque ali tuve tamén a sorte de encontrar a outros dous poetas. Pois eu digo que a amizade con poetas foi o que me foi formando a min, e tamén é o gran tesouro que a min me regala a poesía. E eses dous poetas foron, o primeiro foi o Xino Boneira, que daquela el xa vivía en Compostela, xa abandonara o Caurel e estaba ali. E lembro moitas tardes na súa casa, falando ali, acompañado, por exemplo, lembro a Enrique Rabuñal, que viña moito con nós, Xulio Béjar, Antonio Costa, e outro poeta que eu coñecín naquela época, pois foi Bernardino Graña. Tamén influenciou moito en min un poeta en lingua española, que é Carlos Oroza. Influenciou moito en min porque Carlos Oroza é un home que decidiu, tivo a valentía de decidir ser única e exclusivamente poeta, non facer ninguna outra actividade que non fora poeta. Mais ou menos esta é como eu, pois na miña idade, non sei, entre esa idade que dicía que empezaba, entre os 14 e probablemente os 25 anos, pois fun formándome como poeta. Agora mesmo, ás veces, cando penso na posibilidade, simplemente como unha hipótese, para buscar reflexións internas, a posibilidade de non escribir, bueno, porque ás veces escribir ten a súa cousa de calvario, non? Pois vexo que non é posible, non me podo imaginar, me resulta totalmente imposible imaginarme sin ser poeta. Hai algo que me dá moita satisfacción tamén,
a parte da poesía e a literatura infantil. Por algún extraño mecanismo, non sei exactamente cal é, a literatura infantil é algo que me emociona realmente cando escribila. O feito de escribila me fai sentir algo máxico, unha emoción máxica. Probablemente porque a literatura infantil, a diferencia das cousas que fago claramente para adultos, pois se acerca máis á poesía.